Por que gastou a Diputación de Ourense 17.000 euros públicos en comprar centos de exemplares da revista Coralia, en concreto un número desta revista que no momento de redactar esta pregunta non está á venda ni na páxina web ni en ningún quiosco dos consultados? Considera adecuado o señor presidente pagar 35 euros públicos por cada exemplar da revista? En base a que se pagou ese precio por unidade? Cal é a relación do presidente da Diputación coa empresa La Central Heladera? Ten algo que ver nesta compra masiva de revistas que a única reportaxe dedicada exclusivamente a unha empresa da provincia e incluída nese número de Coralia sexa unha reportaxe da empresa ourensá La Central Heladera, un negocio familiar do presidente da Diputación de Ourense que xestiona a súa esposa e ex-diputada do PP, María Josefa Caldelas? Moitas grazas por a súa pregunta. A primeira delas, porque gastou, di, a Deputación de Ourense 17.000 euros públicos. Foi en base a unha proposta formulada pola Asesoría de Política Cultural da Deputación de Ourense, que indica que Coralia é unha revista de tendencias e actualidade editada en Galicia con carácter trimestral que ten unha importante difusión en todo o territorio español, tendo en conta que o último número é un especial con 176 páxinas dedicadas á provincia de Ourense, coa intención de dar a coñecer e promover as máis atractivas experiencias lúdicas e turísticas que hoxe en día se poden vivir nesta provincia. Conta con ampla información sobre Entroida, gastronomía, termalismo, a literatura, distintas rutas turísticas e información sobre vilas da provincia, por o que considerase axeitado mercar unha cantidad de exemplares para usos institucionais e de difusión de aspectos importantes e referentes da nosa provincia. Será a proposta da Asesoría de Política Cultural. Punto 2, si considera adecuado pagar 35 euros públicos para cada exemplar da revista. Dicir que o prezo da publicación establece a empresa editora que, consultada ante a súa pregunta, indica que o prezo fíxase sumando os gastos de producción, salarios, impostos e beneficios para a empresa, restando aportacións institucionais e dividido polo número de exemplares editados. Punto 3, cal é a relación do presidente coa empresa La Central Heladera? Dicir que o presidente da Diputación non ten ningunha participación na xestión, no control, nin no capital social de dita empresa. E 4, si ten algo que ver nesta compra masiva de revistas que a reportaxe a unha empresa da provincia que xestiona a súa esposa, el deputado PP, María Josefa Caldelas, decir que non ten nada que ver.